Ben. Eh, gracias a, a Iñaki O Decano por falar do do Día das Letras Galegas, e chamar máis xente, a ver se si agora que os saí polo corredor nos vai mandando xente para aquí. Eh, e eh, pola miña parte, agradecervos a a todos os que estades aquí eh virdes, non? Estardes con nós, compartides hoxe, aínda que non sea o día propio da das Letras Galegas que mañá, non? Como xa vos quedou claro, espero no trivial, non? Desta semana, que mañá o día, non hoxe eh, por Virdes, eh, que son a maior parte alumnos, compañeiros, ao presidente da Casa de Galicia de Vitoria, e a Cilla, sobre todo, non que é a que vai falar agora sobre o teatro, eh, Eu quero presentar vos a, a Cilla, Cilla Lorenzo, eh, unha compañera da Facultade da Coruña, profesora Ali. Ela é doutora en Lingua e Literatura Galego-Portuguesa, é especialista en teatro, teatro contemporáneo e actual. Non? Entón, é unha das persoas, xa tiva este desarrollo, non? que era o fillo do, do autor, é outra das persoas, digamos da que están máis eh preparadas para falarnos de teatro, tanto por saber, porque é o seu campo de estudo, como por vivir nese, nese ambiente. Entón, non é o mesmo traballar sobre algo o que estudas e sabes un pouco, non? Polo que vas traballando, que vivilo primeiro en, perso en primeira persoa, logo querer traballar sobre iso e facelo, non? Creo que é unha visión bastante máis completa e bastante máis cabal e que nos pode interesar moito máis, non? que simplemente traer alguén que nos conte algo dun libro. Non? Eso xa sabemos ler todos, esperemos que sabemos ler todos, non? en galego tamén. Non? Ben, entón, eh, sen máis, só quero deixarvos con ela, agradecervos, agradecerlle a ela, sobre todo que, que viñese, e dicirvos que despois da súa conferencia podedes preguntar, ninguén vai trabar a ninguén, non? vos preocupedes, podedes preguntar as dúbidas que teñades e logo imos facer un descanso de 10 minutos para comezar coa, coa actuación musical, vale? Bueno, pois moitas grazas Caixo, eh, bon día a todos vou comezar antes de agradecer o que teño que agradecer e, pedindo un favor como estamos aquí en Petit Comité e algunhas das autoridades académicas competentes xa marcharon, podedes achegarvos a min eh? estar así un pouquiño máis arropados neste salón tan grande, nesta aula magna así asustadora, sí? importa vos moito. Criamos un ambiente eh, pseudo-teatral, ben Me veixo que é un núcleo de desobedientes aí, eh? Ben, así, moitísimo mellor, xa temos o, escenario preparado. Ben, antes de máis, eh, gostaba de agradecer ao Centro de Estudos Galegos, e nomeadamente a profesora Rocío, como son pequena, non a vexo, o convite a participar neste acto que homenaxea eh, tan lonxe de casa o Día das Letras Galegas e eh, a figura de Roberto Vidal Bolaño. Para min é un enorme placer e falo con moitísima sinceridade eh, vir aquí... Eh, falar de Roberto, a quen coñecín na infancia e a quen tratei como, como amigo durante toda a vida e admirei e admiro como, como home de teatro. Non? Mais, confeso, así insistindo neste petit, petit comité, que cando Rocío me propuxo vir falar del, tiven ese momento de pánico inicial de uff, falar de Roberto, e eh, falar de quase 30 anos de teatro galego. Mas, unha vez que comecei a organizar as ideas que quería expor aquí hoxe, eh, vin que, como día canzón, 30 anos non son nada. Bon, a canzón dicía 20, mas tanto ten, non? é unha licenza eh, poética. Sobre todo non son nada cando tratamos con traxectorias como as de Roberto, que son dun enorme coherencia de principio a fin. E por que digo isto? porque, como quixen plasmar no título da, da palestra, Roberto Vidal Bolaño e os camiños do Teatro Independente Galego, o periplo vital e profesional de Roberto eh, se desenvolveu en paralelo ao Teatro Independente Galego. Isto é, Roberto andou moitos camiños, mas, se ollarmos para atrás, veremos que todos parten do mesmo lugar, e ese lugar é precisamente o Teatro Independente Galego. Así que, para non perdémonos nestas sendas, nestes camiños de que xa falei, eh, compre comezarmos polo, polo inicio. Eh, Roberto Vidal Bolaño nace, como sabe, desde 1950 en Vista Alegre, eh, un bairro humilde de Santiago de Compostela, e ten que traballar, que moi cedo, ten que comezar a traballar aos 12 anos, primeiro como mozo eh, de recados, depois como contábel, de administrativo, se callar sería dicer moita cousa, mas eh, xa sendo un rapaciño eh, ten claro que ten, ten que facer outras cousas, ten que eh, explorar novas vías, ten que eh, fuxir de alguna maneira deses eh, eh, desa, desaborrición, desa eh, calma, desa eh, dese ambiente abafante de, da Compostela deses anos. Con 14 anos ingresa nas juventudes obreras eh, cristianas, onde toma contacto coa militancia eh, Eh, sindical eh, antifranquista e un ano máis tarde ao abrigo ao abeiro desa asociación escreve e estrea a súa primeira peza eh, o xogadeiro vede eh, a precocidade de Roberto E, eh, eran anos 1965 en que o teatro galego, o teatro en galego, era unha absoluta rareza. E o tempo en que principiaba o interese de Roberto polo teatro, principiaba, principiaba tamén o interese polo que sería a súa outra paixón, non quero dizer a súa segunda paixón. E, para moito sería a primeira. Nestes anos comeza a frecuentar o cineclube da Asociación Fotográfica e Compostelana, E, e tan grande o impacto que, que provocan nel eh, Pasolini, eh, Truffaut, Godard, eh, que decide acabar o bacharelato asistindo a aulas noturnas para poder inscreverse na Escola Oficial eh, de Cinema de Madrid. Mais a sorte non acompaña e eh, o centro fecha xusto cando Roberto consegue consigue, eh, acabar os seus estudos. Non obstante, el que sempre foi moi teimoso, eh, persiste na idea, eh, nese empeño de facer cinema. En 1971 entra a formar parte da equipa Lupa, eh, que foi o primeiro colectivo de cinema galego. Reparai nese adxetivo, non? En anos. Na equipa Lupa, que, que fora fundada eh, o ano anterior por Félix Casado e por Reúl Rival, eh, que en anos depois se convertiría nun dramaturgo de Sona, Vidal Bolaño continua a dar forma ao seu autodidactismo, sempre foi un autodidacta, explorando múltiplas vías, escrevendo pequenos guións, criando mesmo un grupo de teatro dentro de lupa, investigando xa as formas para teatrais galegas, etc. Até que, por fin, Chega o momento en que, en 1974, un ano importante, un ano depois da primeira mostra de teatro de Rivadavia, un dos fitos deses anos para o teatro, Roberto funda, coa súa, con Laura Ponte, a que daquela era a súa moza, e depois sería a súa primeira muller, a mai de, de, de Roy, e con eh, Xaquín García Marcos, un fiel amigo, eh, funda eh, Antroido, primeiro chamado Teatro Antroido, depois coñecido por toda a profesión por antroido, simplemente. E desde ese momento eh, podemos dicer que Roberto comeza a facer historia. Por que? Eh, antroido foi unha das cabezas do teatro independente galego, xunto co Teatro Circo da Coruña, que foi o primeiro que comezou a traballar, comezou a súa andaina por volta de 1967, eh, Androido marcou un dos momentos máis importantes, máis decisivos da, de, da de nosa historia teatral eh, recente. E as conquistas do, do movimento independente van eh, resultar determinantes na configuración do teatro galego que hoxe coñecemos. E eh, máis que iso do teatro independente? aquí hai que respirar fundo. Imos deixar eh, a Roberto paralizado nese ano 1974 en que cría eh, Antroido para tentar explicar o que é iso do Teatro Independente e, obviamente, tenemos que dar un pequeno salto para atrás. Se vos perdedes, avisai. Sí? Ben, o Teatro Independente eh, chegou a Galiza a meados dos anos 60, por tanto, dez anos antes, propiciado por, eh, polo lento resurxir do galeguismo após a Guerra Civil, e tamén pola crise social europea da segunda metade eh, do século XX. A instauración do fascismo, tras a sublevación de 1936, trouxo consigo a represión sistemática do movimento de nacionalista encetado, principiado, eh, tempo antes, eh, polas Irmandades da Fala, polo Grupo Nos, etc., que foran eh, artífices da construción dunha eh, dramaturxa propia, tenoso, galega, que, infelizmente, non conseguiu consolidarse. Non obstante, ese proceso... Eh, Desgaleguizador, eh, iniciado, continuado, co franquismo, vai remeter paseniñamente, pouco a pouco, sobre todo a partir de 1950, unha data tamén importante. Eh, a morte de Castelao, no exilio, nese ano, vai actuar como revitalizador do Movimento Nacional Galego e eh, un grupo de intelectuais, nesa data, 1950, decide promover un galeguismo culturalista, afastado de cualquier intencionalidade política. E con este espírito nace a editorial Galaxia, supoño que vos soa, que conseguiu canalizar un conxunto de iniciativas dinamizadoras de escrita teatral, como, por exemplo, a recuperación da nosa dramaturgia clásica ou a difusón de pezas contemporáneas orixinais galegas ou ben traducidas. E a Volta de Galaxia abrollou unha nova xerazón de gramática que era realmente unha xerazón de poetas, de poetas novos, non de dramaturgos, e que recorrían a formas parabólicas, o drama histórico, o mito, a fábula histórico-literaria, para reflectir un mundo abafado pola falta de expectativas nesa época da década de 1950. Este grupo de escritores realizou en moldes dramáticos cultos diversos, diversas tentativas de situar nesa circunstancia, nese tempo, as principais correntes de pensamento europeas eh, da época, máis eh, o carácter elitista dos seus textos, a falta de vinculación co palco, esas... Eh, O groso desas pezas publicadas non chegaron a verse nos escenarios. A digloxia da sociedade da eh, da época e eh, todo iso reduciu o alcance desa produción que eh, se deu en chamar moitas veces pexorativamente teatro para ler. E eh, eh, veremos depois que o Movimento independente, o teatro independente galego, acaba con iso. O Co teatro independente galego o, o teatro vai estar no escenario. Ben, con todo comezou pouco a pouco, pasariñamente, a frutificar eh, a regalización social inaugurada nos anos 50. Así, ainda que as estruturas fechadas do franquismo continuaban a asfixiar o ambiente, eh impuñase a uniformización en todos os niveis, a literatura chegaba eh de maneira clandestina, e a saída ao exterior era prácticamente imposible, as filosofías antiimperialistas e anticapitalistas vindas do estrangeiro traían eh novos ares, non? Polo que na década dos dos 60 a oposición á dictadura creceu, aumentou e eh manifestouse en frentes moi diversas. E a mocidade eh, para a cual o apoliticismo cultural da galaxia levaba un paso vagaroso demais, demasiado pausado, comezou a organizarse en grupos políticos clandestinos, socialistas, nacionalistas, moi actuantes, que, a pesar das súas diferentes estrategias, eh, partillaban un, un ponto fundamental, que era a concepción da cultura como elemento de transformación social imprescindível para a proxección de, de dos novos ideais. Mas, a pesar de que algo estaba a mudar, o bastante, no político e no social, eh, o panorama teatral do ponto de vista escénico, non literario, resultaba desolador. En primeiro lugar, o teatro galego era quase inexistente, pois o rexeitamento dos propios galegos a respeito do seu idioma provocaba que a encenazón en lingua galega non se considerase ou non se demandase como unha necesidade, o que atrapallaba e mesmo impedía, moitas veces, o subsimento de iniciativas teatrais con continuidade. Por outra parte, a marxe de algúnas compañías comerciais que se deslocaban polo Estado durante o brau, únicamente durante o brau, estaban dous produtos da administración franquista con nomes asustadores como os festivales de España e campañas nacionales de teatro. Os festivales de España eran fundamentalmente mostras de zarzuela, teatro, non gosto de facer así, máis teria que facer así, vale, e as campañas nacionales de teatro eran máis do mesmo, e elevaban e, pezas, pezas, de todo tipo, variadas, a prezos módicos ou mesmo gratuitamente. E desta maneira, a estrutura teatral imperante en Madrid reproducíase no que se chamaba naquela altura, tamén asustador, eh, regiones eh, de reconocida personalidade, eh? sen que houbese a contrapartida dun teatro eh, galego, dunha escena galega. E paralelamente a este teatro institucional desenvolvíase o chamado eh, teatro de cámara ensaio, organizado por uns poucos colectivos que dependían directamente do Concello, da OGE, Organización de, de la Juventud Española, e, ou de determinadas eh, entidades sociais, eh, culturais, folclóricas, etc. O que en teoría definía o teatro de cámara de ensaio era a experimentación, era a investigación, máis nos grupos eh, de Galiza, de teatro de cámara de ensaio, iso non existiu, e, eh, simplemente imitábase os modelos impostos polo teatro oficial que levaba a esas regiones de reconocida personalidade suntuosos títulos enormes, decorados, etc. E além disso, e aquí está o máis importante, os grupos de cámara e mesmo os colectivos amadores, os colectivos amateurs, só podían representar nesa época tres veces o mesmo espectáculo. Imaginai o que é traballar todo o ano para só tres funzóns. No inicio era unha, nada máis. Non? E, para indiso, estaban sometidos a unha férrea censura. E raramente, e o máis triste, recorrían ao galego nas súas montaxes. Non? Mais, a indixencia de actividade dramática no país non radicaba únicamente nos atrancos legais eh, impostos polo por franquismo. O resursimento do teatro galego, protagonizado por ese movimento de teatro independente, demorou en chegar debido a varios factores. En primeiro lugar, o desconhecimento da tradición propia, o que levaba a recorrer sempre a traduzón de obras en español, moitas veces consideradas absolutamente obsoletas, e ou a montaxe de pezas, das poucas pezas de teatro galego que se coñecían. E o incerto señor Don Hamlet, príncipe de Dinamarca, de Cunqueiro, os bellos non deben de enamorarse, de Castelao, e, e a fiesta valdeira de Dieste. E, en segundo lugar, a contradizón existente entre o teatro de cámara urbano en español, sucursalista da cultura estatal e ao eh, grosso da sociedade eh, galega desa época e a súa situación sociocultural. A Galiza nesa época, e ainda hoxe tamén, é eminentemente rural, galego falante, máis, eh, infelizmente, moi retraída en relación á personalidade propia e á súa lingua. Máis, obviamente, esta situación tiña que mudar a mocidade eh, que estaba farta de, de conformismo e precisaba novos camiños, redescubriu o teatro en Galiza como unha potente arma de concienciazón ideolóxico-lingüística. Por tanto, compría romper o silencio, compría reinventar o teatro galego e baixo ese prisma do movimento teatral independente levar o teatro á xente. E para levar a cabo ese proxecto, os colectivos independentes contaron cun aliado de excepción, ovarios, eh, as asociacións culturais, as asociacións de veciños, os teleclubes, eh, etc. Estas sociedades eh, tentaran dar unha resposta válida ao minifundismo folclórico da da cultura estatal, como alentando a aparición de colectivos teatrais diversos, aos que se lles daba unha unha cobertura legal, un marco legal, axudando a difundir a obra de autores significativos desa época e épocas anteriores por medio das propias eh, representazóns por medio de coloquios, eh, por medio de mesas redondas e, o máis importante, contribuindo a dotar o teatro independente da súa ubicuidade característica. Quería elevar levar o teatro a xente e criaron esas asociazóns un verdadeiro circuito teatral que chegou prácticamente até os nosos días. E como foi a resposta que deran os independentes eh, a ditadura e a ese teatro que se facía na altura? E os objetivos do ideal independente foran tres, En primeiro lugar, a omnipresenza, para o que se fixo necesario eh, fuxir das limitazóns impostas por unha legislación arcaica. ¿no? E como se facía iso? Violando sistemáticamente o número de funzóns prohibidas. Só so podemos facer tres, vamos facer quince. En segundo lugar, a luta contra o teatro burgués. Eh, pretendíase eh, asentar as bases dun teatro popular de grande audiencia e eh, por ese motivo os colectivos independentes tentaran O que dixen antes, non só levar o espectador ao teatro, máis levar o teatro ao espectador, buscando locais de actuación eh, impensados para eh, dificultaren o o exercicio da represión. E en terceiro lugar, a ruptura formal que non foi non foi doada para ese renacente teatro galego que era o que tiña unha forte impronta eh, ruralista, non? no aspecto organizativo, a proposta independente tamén se concretizou en tres pontos. O funcionamento asembleario ensaiábase de alguma maneira, a democracia que, que estaría por vir. A itinerancia, pois a descentralización do fenómeno teatral foi unha das maiores preocupazóns do movimento independente, e que eh, produciuse eh, na Galiza con maior radicalidade que no resto do Estado. E, por último, eh, a autoxistón e a economía eh, de recursos. Como se sabía polo marxismo na moda, naquela época, a posesón dos meios de produzón, focos, transporte, etc., outorgaba unha maior liberdade, unha maior independencia, a hora de facer presente o teatro alí onde se reclamaba, de facer o teatro presente en cualquier lugar. E con todo isto, eh, pretendíase o que? Pretendíase eh, configurar grupos que pudesen desenvolver o seu traballo de maneira constante, eh, favorecendo a evolución da linguaxe, Eh, que o que se vise fose realmente teatro, un bon produto, e tamén a solidaridade artística, eh, fundamentada na relación igualitaria entre os membros do grupo, unha relación constante, e sobre todo algo que non existía nesa época que era a implicación do dramaturgo no traballo colectivo. Até ese momento, o dramaturgo ficaba de fora, igual que o director. Había o elenco por un lado e a figura de dramaturgo ou eh, autor, dramaturgo ou director, perdón, eh, de fora. En relación coa linguaxe, o teatro independente perseguía a superazón do tradicional sainetismo e das gastas formas eh, burguesas e indemperantes, realismo, naturalismo, etc. a procura do equilibrio entre o plástico e o literario e eh, o potenciamento dos valores eh, para teatrais, musicais, etc, e a incorporación das correntes eh, filosóficos estéticas, teatrais do momento. Era época eh, de, de Arctur, Grotowski, eh, Brecht, eh, Beckett, etc. En resumo, eh, o traballo moi activo, moi interventivo dos grupos independentes, como Antroido, deu lugar a unha verdadeira revolución teatral, unha, unha revolución que supuxo, entre outras cousas, a recuperación da función social do teatro, o teatro voltou a ser útil, o afianzamento dunha dramaturxia propia e renovada por medio de linguaxes experimentais e a súa proxección dentro e fora de Galiza, non só a través dos espectáculos, das representazóns, mas tamén coa participación e organización de encontros teatrais, pensemos, por exemplo, nas mostras de Rivadavia e non só, ou coas publicazóns na imprensa diaria, nas revistas especializadas, etc. etc. Tamén importante a reivindicazón da profesionalización pois os independentes sempre procuraran a dignificación das representazóns nos escenarios do país e, paralelamente, a elevazón do teatro galego á altura do mellor teatro independente peninsular. E, sobretudo, e isto sí é o fulcral, o fundamental, a identificación do par teatro galego-teatro en galego. Isto é, a normalización da escena en lingua galega, que cristalizaría anos depois na formación, na consolidación do que se chamaría Movimento do Teatro Galeo. Ben, depois desta panorámica rapidísima, espero que non teña desvertixe, eu sí, recuperemos a ese Roberto que deixamos conxelado, paralizado en 1974 e imos tentar revisar, non se moito esforzo, a produción escénica do antroido dos anos 60, de 70, perdón, primeiro no marco do teatro independente, depois no marco profesional, máis sempre belixerante na defesa dun teatro nacional galego, que é o que realmente fixo Roberto. En 1975, apreséntase, vedelo aí, sen o nariz, eh, Amor e Crimes de Xan o Pantera, de Blanco o Amor, un autor de pré e pós-guerra, onde eh, Roberto, como actor e como director, vai recorrer a unha linguaxe, a da farsa, que era moi querida polo teatro independente. Por que? Pois a farsa permitía criticar a sombría realidade do momento, do franquismo, dunha maneira encuberta, dunha maneira irónica, para por un lado burlar a censura e por outro lado poder tratar aspectos tan delicados como a loita contra a ditadura, a defesa da, da lingua e de identidade propia, etcétera, etcétera. E a farsa será o denominador común das dúas montaxes seguintes de Antroido. En 1976, as falcatúas do Marqués de Patacón, de Euloxio Ruibal, xa citado, coetáneo de Roberto, e en 1978, Lauda Muco, señor de Ningures. Reparai tamén nos títulos das obras de Roberto que son realmente expresivos. Non? con esta peza... Eh, Vidal Bolaño se estrella como dramaturgo para un antroido que xa é unha compañía profesional, pasarase do grupo de teatro independente a unha empresa, unha primeira profesionalización. Que é laudamuco e que significa? É unha reflexión eh, próxima ao esperpento sobre as formas de poder. Eh, retrata non só o comportamento do tirano, mas tamén eh, o comportamento do servo resignado. Non? E era o ponto de partida do teatro combativo de Roberto e tamén, obviamente, como xa dixen, do Antroido xa virado compañía profesional. A profesionalización, xa dixen, era a saída natural do te... verdadeiro teatro independente. Se ven é certo que a transformación do Antroido en compañía se acelerou porque en 1977 Roberto foi despedido do banco en que traballaba. Levaba dous anos traballando aí. Ben, eh, que, o que, que o que pasou? Estaba de baixa por neumonía, máis quixo eh, manter o compromiso de dúas funzóns que había que realizar e fixo esas funzóns estando de baixa. E ó, o banco aproveitou esa circunstancia, había crise no banco, para despedir, eh, despedir Roberto, simplemente. Mas é verdade que ese facto, esa circunstancia, acelerou que Roberto se decidise a viver do teatro, que con despedimento ou non, ia ser eh, o seu seguinte paso, seguramente. En 1978 comeza a andar o obradoiro de aprendizaxe teatral de, de Antroido, con o cual esta compañía pretendía formar novos actores e actrices. Por que? Roberto sempre dicía, e isto vino moitas veces mesmo xa na década dos 90, que tiña que buscar actores e actrices nas tabernas de Compostela. Non había. E non había, sobre todo, querendo viver do teatro, dicer, arriscando. E Obradoiro leva as tauas Memoria de Mortos e Ausentes, outro título precioso, é un texto de Roberto que recebera nese mesmo ano unha menzón especial en o concurso teatral Labrente, e que en 1980 eh, sería representado polo grupo Tagallo de Perlío. Comeza Roberto a ser unha persoa coñecida, unha persoa de referencia dentro dese, dese teatro galego. E coas súas eh, dúas seguintes encenazóns, eh, Roberto explora a vía do teatro de Rúa, que era unha fórmula barata, porque os primeiros tempos como profesional resultaron bastante precarios, era unha fórmula barata e ubicua, porque era consoante a idea de levar ese teatro á xente. E así en Antroido na rúa 1 e Antroido na rúa 2, realizadas no 78 e no 79, vais a reflectir o interese de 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 Roberto polas manifestacións teatrais que a cultura popular conservara e que servían para conectar co espectador a través de experiencias que lle eran familiares. E o mundo teatral eh, conformará unha das liñas temáticas e estilísticas tamén máis importantes da dramaturxa eh, ou da primeira dramaturxa de Roberto. Alén de Antoido na Rúa Dous, en 1979, o grupo encena Xaxara, Paniogas, etc. Se alguén se atreve a lelo, convido, non? eu teria que respirar moitas veces. É unha nova farsa eh, de Roberto que supuña unha incursón no teatro infantil, outra das preocupazóns do, do teatro independente galego, formar os novos espectadores. Esa, esa obra, dous anos antes, eh, receberá unha menzón honorífica no terceiro concurso de teatro infantil o Facho. Parece así visto que había moitos concursos de teatro nesa época, moitos premios, mentira, dous, mas como son dous poñémolos aquí. E entramos agora eh, nesta viaxe rapidísima na década de 80 en que asistimos a unha total reorganización do teatro galego. Ainda que a partir de 1978, seguindo a Estela, o exemplo de Antroide do teatro-circo, os grupos independentes comezan a constituirse en empresas, pequenas cooperativas, etc., a verdadeira profesionalización non chega até eh, 1982, coa, coa entrada do PSOE eh, no goberno español. Desde ese momento xa podemos falar dunha profesionalización real eh, do ponto de vista eh, económico, comezase a ceder a sú É organizativo, levantanse estruturas empresariais, con salarios, con seguranza social, etc. É artístico, porque os colectivos gañan en capacitazón, a tempo para ensaiar, a tempo para dedicarse ao teatro, etcétera. Mais a entrada no mundo profesional vai traer tamén consigo este a face escura, unha forte dependencia do aparello estatal. Eh estaba a surgir neste momento a figura do patrón, que antes estivera desempeñada, eh exercida polas asociacións. E obviamente nesta época vai comezar a luta polo diñeiro, e vai comezar a concorrencia, a influencia, o, o ser clientes dun e doutro, etcétera. En este contexto, en paralelo á consolidación dos grupos independentes como profesionais, os colectivos que nos anos 70 se achegaran ao teatro únicamente por militancia eh, lingüística, ideolóxica, etc., desaparecen. E pouco a pouco tamén se van incorporando ao ambiente teatral novos grupos, novas xerazóns que se aproximan a esta arte pois por outros motivos, motivos diferentes a eses exclusivamente ideolóxicos. E, ben, como dicía o poeta, mudan os tempos, mudan as vontades. E o rumo dos novos tempos vai deixar unha impronta no teatro de Vidal Bolaño. Que vai deixar atrás o compromiso antifranquista, Franco morreu, e o gosto polo teatral, teatral, etc. etc. Que vai acontecer? Que vai ampliar a base das súas influencias? A Brex, a Xesumán, a Otero valle, o realismo, o simbolismo, o expresionismo, etc. ¿no? Até chegar a un realismo suxo, a un neocostumismo feísta, na liña dunha estética da derrota moi marcadamente crítica eh, coa modernidade. En 1980, eh, Antroido e Andrómena, outro grupo profesional eh, dirigido por Eduardo Alonso, fundan Teatro do Estaribel, xunto coa Escola Dramática Galega, un dos primeiros ensaios de cooperativismo teatral na Galiza. Porén, esta cooperativa ten unha vida moi breve, e xo consegue estrear Bailadela da Morte Ditosa, que é un texto de Roberto onde se mostran sete maneiras de encarar o suicidio. Sete encontros, sí, sete encontros coa morte a que se invoca eh, porque a dor, o abandono, eh, a frustración, etc., converten a vida en algo insuportável. É eh, un texto que gañaría, como vedes aí, o Premio Abrente 1980. Os gastos derivados da, desta experiencia fallida do teatro do Estaribel, a lugar de local, compra de material, etc., fan con que Antroido volte a rúa volte os bonecos, volte ao público infantil, que o que se facía cando non había dinheiro para pagar actores e, e volta con Ruada das Papas e Unto en 1981 a seguir con Tou por Routou da Lúa do Sol en 1982, en que o Sol e a Lúa rifan e en, deciden non voltar a se encontrar máis, unha peza infantil de grande dramatismo. E a seguir, en 1973, Antroido apresenta Percival, un espectáculo realizado a partir de textos de Xosé Luís Méndez Ferrín, e, como sabedes, un dos nosos máximos expoentes literarios. É un espectáculo de grande plasticidade, onde se mestura música con proxeccións audiovisuais, onde tamén os que se misturan coas persoas, e que resultou moi, moi polémico polo seu compromiso coa realidade social dos, dos excluídos chegamos a 1984, que é un ano crucial na peripecia persoal e artística de Vidal Bolaño. Eh, Roberto vai dirixir a Gasallo de Sombras, que é a primeira encenazón eh, do Centro Dramático Galego, do CDG, a primeira compañía eh, institucional de teatro galego. Eh, con este espectáculo, a Gasallo de Sombras, vai ofrecer unha visón desmitificadora de Rosalía de Castro, pois nela se tratan... Eh, a suposta relación amorosa entre Rosalía, a Santiña, a Coitada, a Perfeita, eh, casada con Manuel Murguía, eh, con unha relación con eh, Aurelia Aguirre, un poeta coetáneo. E esta leitura humanizadora eh, de Rosalía enfrontou Roberto co conselleiro de cultura da época, imos colocar cultura tamén así, Vázquez Pontomeñe, e os dous se nunha agre polémica que durou meses eh, nos xornais, etc. etc. E o pior, a polémica levou o veto. E, o conselleiro impede que Roberto Vidal Bolaño sexa contratado como actor na seguinte montaxe eh, do CDG. E o pior é que impón a súa decisión o director desta montaxe e o director aceita. E como razón ao veto das autoridades políticas e a resposta da profesión, que para Roberto Vidal Bolaño foi tímida, el non sentiu o apoio de, da profesión nese momento, porque a profesión recoñeceu que o conselleiro tiña direito a, a, modificar, e guiar o elenco do CDG, Roberto, eh, sempre combativo, estrea unha crítica demoledora dos males do teatro e dos seus principais inimigos, Capriz de die eh, identificando eses inimigos con nomes e apelidos. Eh, Videl Bolaño, con este espectáculo tan polémico, celebra a súa maneira os dez anos eh, do Teatro Antroido e anuncia a súa despedida eh, do teatro. Con efeito, Roberto afástase do teatro, máis afástase... Eh, parcialmente eh, como actor e como dramaturgo para, para Antroido máis eh, dedicar o que sabe que é escrever e dirixir máis neste caso escrever e dirixir para outras compañías e así vai ser autor e director en 1986 do Cochos de VG Teatro outra compañía profesional de altura e en 1998 adapta e codirixe con John Eastman Eh, o Salomé de Óscar Guay para unha compañía tamén moi conhecida ainda hoxe, eh, Chévere que significou a entrada no teatro galego de linguaxes novas eh, como, como pop, a banda deseñada, etc. Alén disso, Roberto eh, como moitas outras persoas do ambiente teatral, eh desa época vai traballar na industria audiovisual, xerada, formada a partir eh do nacimento da da Televisión Galega, da TVG en 1985. En esa época, nesa época, após Capri de 10, vamos coñecer un Vidal Bolaño, actor, eh dobrador, eh guionista, director artístico, eh, etcétera. Cuxos traballos máis destacados foron, por exemplo, en 1987, a adaptación e direzón de Novo de Parmoide, que levou por vez primeira a, a ao cinema textos, contos de de Álvaro Cunqueiro, e dous anos depois a súa interpretación na serie Os outros feirantes, tamén baseada en Cunqueiro, e no filme fundacional do noso teatro galego, eh do noso teatro, do noso cinema galego, galego, perdón, sempre Xonxa, de eh Xano Piñeiro. E depois de oito anos ausente das táboas, oito, Roberto, animado por ter gañado o premio Álvaro Cunqueiro en 1991, o premio máis prestixioso da altura, e decide voltar a escena cun novo proxecto, eh, Teatro do Aquín, un proxecto que realmente se explica no seu, no seu propio nome. Eh, cunha dimensión crítica moi acusada, como non podía ser de outra maneira, eh, Teatro do Aquín, a cargo de Roberto e de, de Belén Quintans, a súa segunda muller, vai ser o único grupo do seu tempo que se atreva a tratar temas tan conflictivos como, por exemplo, a situación dos presos nacionalistas ou a manipulación por parte da Xunta de Galiza das eh, celebrazóns xacobeas. El saxo tenor, o texto premiado no, no Álvaro Cunqueiro, vai ser o primeiro traballo do teatro do aquí. Este espectáculo, estregado en 1992, é unha homenaxe ao Arrabaldo, aos personaxes estrafalarios que pululan eh, por Compostela, que tamén, tamén coñece eh, o autor, e que conforma un dos eixos temáticos fundamentais da dramaturxa de Roberto. Eh, Saxo de Tenor é unha aposta polo teatro social, eh, é un espello onde se ollar, ou un espello onde nos ollarmos, e eh, con novos códigos temáticos e estilísticos moi próximos da linguaxe eh, fílmica. E tamén en 1992, de Lleven, Chega días eh, sen gloria, un diálogo de amor e morte entre dous peregrinos, un o propio Roberto e outro a atriz eh, María Pujalte, que se dirixen a Compostela, é unha sorte de road movie a galega que recebera o, nese mesmo ano o premio Rafael Dieste. Compostela eh, vai estar moi presente nesta última etapa do teatro de Roberto. Compostela está convertida nunha especie de ponto de partida e de chegada eh, físico, vital. Eh? En moitas das personaxes de Roberto eh, lanzanse a multitude de quimeras, mas sempre teñen a posibilidade de retornar ao útero, non? de retornar de alguna maneira a compostela. En este ano, 1992, faise presente con máis forza que nunca o Vidal Bolaño combativo. Gaña o Premio Xacubeu de Textos Teatrais, un premio co que fora moi crítico porque eh, impuña o tema Xacobeu tiña que ser ese tema, non podía ser outro, e ese premio substituía ao Álvaro Conqueiro que tiña tema libre. E como a súa peza, as actas escuras, resultaban moi polémica por cuestionar a autenticidade deses restos que dindo Apóstolo Santiago que están na catedral de Compostela, o goberno galego incumpriu o seu compromiso, compromiso que figuraba nas bases do concurso, de encenar a peza. E a peza non se estreia extraerá o Centro Dramático Galego até 2010. Iso foi un escándalo eh, na época. Entre 1994 e 1996, Teatro daqui aquí vai dar un descanso ao Roberto, descanso de eh, merecido, a Roberto de Gamaturgo, e vai encenar tres adaptazóns doutros autores. A ópera de Apatacón, de Brecht, o desengano do Prio, Prioiro, de Otero Pedrallo, e o EOE de Máximo Rodríguez, que marca realmente un dos momentos menos felices de Roberto, vede, por favor, como lle fica o chándal. En fin, non obstante, o grosso das montaxes de teatro de aquí parte de textos do propio Vidal Bolaño. Temos, por exemplo, comedias e gamas que focan o presente menos amável. Por exemplo, en 1997, Anxeliños, que é unha descrizón paródica da sociedade da época, No ano seguinte, Doentes, o seu segundo premio Rafael Dieste, que eh, recupera a estrutura cíclica de Luces de Bohemia de Valle, e Rastros, eh, previo María Casares, a mellor encenazón en 1998, é un dos mellores dramas da Galiza contemporánea, onde se deixa constancia das teimas, miserias, derrotas eh, do ser humano. E en 1999, eh, Criaturas, eh, que é unha mostra de humor negro, é un humor que latexa no cotidiano e eh, que parte de situazóns do día a día que mesmo os monstruos, tendes aí a Frankenstein, lle resultan monstruosas. Non? E o monólogo, eh, sen ir máis lonxe, eh, segundo Méndez o seu testamento dramático, onde Roberto recorre o distanciamento humorístico para tratar o seu pasado, as súas filias e fobias, eh, a doenza que comeza a consumilo, etcétera en esta altura, cando Vidal Bolaño volta ao CDG. En 1999, dirixe e adapta Xelmídez ou a Gloria de Compostela, de Daniel Cortezón, e no ano seguinte, un amigo, eh, Joan Cejudo, vai dirir para, dirir para a compañía estatal A Burla do Galo. A Burla do Galo é unha, unha peza, unha versón galega, con influencia cunqueirá, vedes aí na marxe dereita cunqueiro, da figura de eh, Don Joan. Xase sabendo doente, Eh, Roberto apura os seus últimos anos eh, desplegando unha actividade frenética. E así, en 2001, eh, estrella tres espectáculos, un para Teatro do Aquí e dous para o CDG. Os Papalagui, unha adaptación dos discursos dun xefe samoano que trata de se defender eh, das, das imposicións dunha cultura allea, facer o paralelo eh, co que acontece nese momento na sociedade galega eh, e doado, máis revolto, unha coproduzón da Compañía Institucional no CDG co Teatro do Noroeste e a Compañía de Teatro de Braga, onde se recría unha historia real a dun secuestro dun trasatlántico que acaba dunha maneira rocambolesca con galegos e portugueses eh, pedindo, exixindo a, a, a configuración de povos ibéricos. No? E Rosalía, que é unha montaxe moi diferente, unha montaxe de corte poético, realizada a partir da adaptación do texto homónimo de, de Otero Pedgallo. E chegamos ao 2002. E neste ano, Roberto estrea o que vai ser a súa última encenazón, o seu último espectáculo, Animaliños, onde, para eh, reflectir as contradizóns da sociedade da época, vai mostrar eh, unha vida paradisíaca nunha urbanización de adosados que, que se ve absolutamente desestabilizada. Eh, por qué? Porque há unha praga de, de caracois. E só uns meses depois, eh, un Vidal Bolaño de 52 anos eh, falece en Compostela. Para irmos finalizando, eh, un resumo do, do, do valioso contributo de, de Roberto ao Teatro Galego. En primeiro lugar, eh, Vidal Bolaño estivo a frente dunha das poucas formazóns independentes, moitas levaron ese nome e realmente non eran iso, eran Teatro Amador, antroido era esa formazón e, e esas, e, esa única xunto co teatro circo realmente e, entidade que facía teatro independente galego e, contribuiu a alicerzar a recuperación da nosa escena e iniciada polo, polo, polo movimento independente e a contestación ao regime antifranquista desde o ámbito cultural e así o Compostelán foi unha peza chave das mostras de Rivadavia que foi unha conquista colectiva das xentes do teatro, e, e, e foi onde se reunían e, os independentes, os amadores, os grupos ligados a, a, a igrexa, a determinadas asociacións culturais, etc. etc. E tamén foi unha peza chave nas asociacións que se criaran a altura, o Centro Coordenador do Teatro Galego, a Assemblea do Teatro Galego, para eh, defender a autonomía da nosa escena eh, a frente do teatro eh, español. En segundo lugar, Vidal Bolaño xogou un papel eh protagónico na adaptación do teatro independente ao novo contexto político e social eh xerado pola chegada da democracia. Por un lado, Antroido foi, como xa dixemos, o primeiro colectivo de eh, galego que accedeu á profesionalización e por outro eh Roberto concretamente, resultou fundamental na xestazón e no desenvolvimento da compañía institucional do, do CDG. En terceiro lugar, durante a década de 90, asistimos á maturidade do teatro galego, a través, eh, por medio dese labor poliédrico, e eh, reconhecido con inúmeros galardóns, é verdade que depois de morto moitísimos máis galardóns, o que non deixa de ser bastante inxusto, é dun Roberto, actor, director, productor, iluminador, escenógrafo, porque fixo todo no que nese momento tiña que facer para levar un espectáculo adiante, e, e teatro de aquí, é, en paralelo a Compañía Ardeira de Antroido, e tamén é, o recoñecimento ao, ao Roberto Dramaturgo, que foi un dos máis prolíficos da nosa historia teatral recente. En definitiva, a cualidade, a coherencia e o alcance da obra de Roberto Vidal Bolaño é eh, converterano nun elemento fundamental do teatro galego. Ao longo de tres décadas, eh, que espero que non se vos eh, non se, sexan para vos eternas, non? Vidal Bolaño eh, dirixiu 31 espectáculos, 22 deles propios, e foi moitos actores nun, o actor que preenchía ocos, faltaba alguén, tiña que sustituir, o actor protagonista, o actor que rebasaba eh, o propio papel de actor e se convertía en personaxe, etc. Publicou máis de, de 40 pezas que contribuirán para a consolidación dunha dramatúrxia renovadora e posicionada contra as inxerencias políticas. Foi sempre, como dixen, repetín, repetirei, unha persoa moi combativa e criou eh, unha verdadeira marca. Existe a un teatro recoñecibelmente Vidal Bolañano. Estou creo a inventar algún adxetivo que me corrixe a Rocío, se ainda anda por aí. E co seu teatro, este compostelán, de voz e presen singulares, unha das voces máis críticas e máis interesantes da súa xerazón, conseguiu o recoñecimento como... Eh, do público, da crítica, das autoridades eh, como a Real Academia Galega e, eh, grazas a iso, estamos nos Oxaquín eh, homenaxeando ese Día das Letras Galegas na súa figura. Es que ricasco, espero pronunciarlo ben, moito obrigado. E se alguén quer facer unha pergunta, que aproveite. Responda todo. E se non preguntades, podemos falar tamén, para evitar así a tensón do momento. Sí. Sí. Oh, que luxo. Moitas veces, agradecense. E, o que quería preguntar respecto a primeira obra da que falaxe é da a producción dos primeiros tempos Eh, eh, si pasou, supeño que sí, que pasaría porque foi representada pola censura e eh, si sabes algo sobre o proceso de, de censura Sí, eh, para pasar a censura había que deixar en diferentes institucións gubernamentais, a delegación do goberno, o concello, etc., o texto, o guión que ia ser elevado levado a cena. Eh, ese guión era devolvido, depois, aos grupos, moitas veces, moito tempo depois, mesmo depois da data prevista para a representación, e obviamente isto non era casual, con eh, parágrafos riscados, palabras riscadas en tinta lila. Non sei se era por, como a, a tinta da vermella dos profesores cando corrixe, non? Pero que a tinta lila... Que, que, o que acontecía? Que moitas veces os censores, polo menos na Galiza, en Madrid non acontecía, non ían as funzóns. Non sempre ían. Entón, sempre se podía dar así unha viraxe e tentar eh, que iso que estaba censurado no texto puídese pasar doutra maneira. A verdade é que, eh, a pesar de, de, de ter sido censurado moitas veces, Roberto, sempre recorreu a imaginación para eh, tentar mitigar esas, esas amputazóns. Non? non son o texto, senón na roupa. Non, non queremos nada que lembre o militar iso é verde, e caqui, non o queremos, pon outra roupa, e eh, isto non pode ser. E eh, falando dunha personaxe, por exemplo, ah, este era un home franco, non, non, non era un home franco, que digo, sincero, non había ninguna connotación aí, mesmo cando non había, dicer un home franco era político, non? Por tanto, si sí, houve censura, a verdade é que tamén Roberto traballou nunha época do Teatro Independente Galego en que a censura xa tiña moitísimo menos poder, non é como, por exemplo, no caso de Teatro Circo, que traballou a partir de 1967, entón, aí sí, a, a, houve, podemos dicer, perseguizón, represón, ameazas, etc. Mas sí que é verdade que tivo moita parte de texto antroido censurada. Pois xa que sí que hai un estudo xa dos estudantes da AGA, e feito... E... Sí, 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 sí. E esperamos poder continuálo tamén. Non? É un traballo, traballo en andamento, máis... Eh, comezous a facer a pouco tamén. Máis algunha cousiña? Sí, eh... Espera, espera polo micro, que fai ilusón. Eh, me ha llamado la atención cuando has dicho que bueno, después de la transición llegaron a la conclusión ou divulgaron el modo de ver de el teatro en el teatro galego es teatro en galego. Eh, en esa filosofía, eh, ¿cómo ha seguido durante estas décadas y que... qué función, qué peso tiene el trato en galego, en lengua gallega, y el, eh, respecto al castellano o lo que sea. Porque eh, aquí eh, también, eh, ¿qué es lo vasco y qué eh, se discute mucho? ¿no? A ah. ver si lo vasco tiene que ser neusquera o también abarca otro tipo de... Sí. Pues precisamente gracias al trabajo de los grupos independientes, que fue muy arduo, a mediados de los años 90, concretamente a 1997... O teatro da Galiza era monolíticamente en galego. Non se concebía, ninguén atrevía, se atrevía a facer teatro na Galiza en galego, porque ademais sempre tivemos teatro en español de compañías que viñan fora. E iso foi unha conquista do teatro independente. Que é que acontece? Que eh, o Centro Dramático Galego en 1997 tivo a feliz idea de encenar eh valle en español, porque non sei se sabedes que os herdeiros de valle eh teñen estipulado e que non se poda representar valle en galego, sin sí, outras linguas, xaponés, polaco, claro que sí. En galego valle non. O Centro Dramático Galego quixe levar adiante unha encenazón en español pagada con diñeiro da Xunta, pagada co diñeiro de todos os galegos, precisamente que apoiamos o Centro Dramático Galego porque é galego, por tanto en galego, de acordo? E a partir dese de ano 1997 que efectivamente criou unha fenda Eh, no teatro da Galiza o panorama non é o mesmo. Non é o mesmo. Quebrado ese monolitismo, eh comezaron a aparecer eh compañías que concorrían a diñeiro público da Xunta, insisto, e eh, cando há ademais, moitas outras institucións na Galiza, non necesariamente o dereito galego que financia o teatro en español. e eh, eh, si hoxe o teatro non é tan claramente eh en galego sempre. Antes era, ate, xa digo, 1927, por definición, o teatro que se fai na Galiza, por definición en galego. Era impensável, por exemplo, eu, na miña infancia, ir ver unha, unha obra de teatro infantil en español, é que non había. De acordo? Oxe, sí. o xe, o raro encontrar, por exemplo, unha compañía de teatro infantil eh, en español, en galego, perdón de acordo, a situación mudou moito. Tamén é verdade que, con os últimos tempos, eh, as compañías profesionais galegas teñen reducido moitísimo a súa actividade. Por que? Obviamente porque non há cartos. E sen cartos os profesionais non poden traballar ou poden traballar en condizóns moi precarias, de acordo? Esas bellas compañías que veñen do tempo do Teatro Independente ou dos primeiros anos 80 continúan a traballar e continúan a traballar en galego. Mas é verdade que aumentou ou apareceu realmente un Un volume bastante considerable de compañías que de fan teatro en español e, e que realmente tamén non teñen coñecimento do que había eh, cinco anos atrás, por exemplo. É unha pena que realmente a xente máis nova é a que, a que conforma eses, eses grupos. De acordo? Encantaríamos contar vos outra cousa, mas é a crua realidade. Máis alguma Máis alguma cousa? que non gosto nada destes minutos así de silencio, en tensón. Ben, se non ha máis eh, fago de Rocío, eh, damos paso, supoño, ou ven a un intervalo ou ven a actuazón. Si, sí, a un intervalo, estás aquí, pois fala, fala, non me deixes. Toma, si? Sí? Tomai sitio, ah, pasarela, no, a pasarela Si estás falando ti, non hai problema Nada, eh, xa que non hai máis preguntas vamos facer un receso ata menos cuarto e a menos cuarto empezamos coa última parte do, do acto que é o, o concerto que está anunciado